Benvidos a la tribu hereje. Hoxe está con nós Vania de la Fuente. Vania é médico e antropóloga, pero seguro que o soa máis como responsable do Informe Mundial sobre o Idadismo da ONU. É todo un luxo ter unha galega pilotando a nivel internacional este movimento. Este terceiro ismo, xunto ao racismo e o sexismo, conforman unha lacra que priva a moitos seres humanos de desenvolver unha convivencia armónica e sen discriminación sobre o planeta. Así pois, imos escoitar a Vania de la Fuente, a nosa sabia de hoxe. Estou seguro que ninguén como a ela pode explicar o que significa o idadismo. Unha discriminación que, a pesar de afectar a toda a sociedade desde a nenez ata a ancianidade, a palabra que a sustantiva, idadismo, non apareceu nos dicionarios ata hai só un ano. O idadismo refírese á nosa forma de pensar, de sentir e de actuar cara aos demais ou cara a nós mesmos en función da idade. Isto quere dicir que cando falamos de idadismo falamos de tres dimensións diferentes, o que son os estereotipos, que é a nosa forma de pensar, os prexuizos, que é a nosa forma de sentir, e, por último, a discriminación, que é a nosa forma de actuar. É importante ter en conta tamén que o idadismo pode dirixirse a calquera grupo de idade, afectando tanto as persoas novas como as persoas maiores. É que o vemos en todas partes. Vémolo nas nosas institucións, tamén nas nosas relacións e mesmo en cada un de nós. O idadismo institucional, este tipo de idadismo inclúe as leis, tamén as prácticas e as políticas das diferentes institucións que restrinxen inxustamente as oportunidades e que prexudican sistemáticamente as persoas en función da súa idade. E o vemos, está presente en gran cantidade de institucións e sectores, como pode ser a sanidade, o emprego, o xudicial, o financiero e moitos máis. Tamén vemos edadismo interpersoal, que este tipo de edadismo refírese ao que vemos durante as interaccións entre dous ou máis persoas. Por exemplo, cando as persoas son condescendentes, cando teñen interaccións coas persoas maiores ou máis novas, cando ignoran os seus puntos de vista, ou lles falan utilizando unha linguaxe infantil, como adoitamos a facer cando falamos cos nenos pequenos, e que presupón que as persoas maiores, por exemplo, non teñen as mesmas capacidades cognitivas que o resto da sociedade. E, finalmente, vemos o idadismo autoinflixido, que é aquel que se volve contra un mesmo. O que pasa aquí é que a xente vai interiorizando os estereotipos baseados na idade correspondentes na súa cultura despois de ser expostos repetidamente a eles e despois aplícaos a si mesmos. Este proceso sabemos que comeza ao redor dos 4 anos. Nese momento, cando xa comezamos a ser conscientes dos estereotipos que existen na nosa sociedade e a interioриzalos. E o que pasa aquí é que comezamos a aplicalos, non? A nós mesmos. Por exemplo, podemos interiorizar o estereotipo de que dende certa idade non temos a capacidade para aprender. Non? Existe este estereotipo de que as persoas maiores non son creativos ou que non poden aprender cousas novas. E o que pasa aquí é que se nós mesmos interiorizamos este estereotipo, pois acabaremos non facendo cousas relacionadas co aprendizaxe de novas cousas, como, por exemplo, pois aprender a tocar un instrumento novo ou aumentar a nosa formación durante a xubilación. E deste xeito, o que acabamos facendo é confirmar o estereotipo, de tal maneira que acaba sendo como unha profecía autocumplida. Estrategias? Afortunadamente, a día de hoxe é a primeira vez que sabemos exactamente o que funciona para combater o idadismo, que son tres tipos de estrategias. As políticas e a legislación é a primeira, despois temos as actividades educativas e, por último, temos as intervencións xeracionais. Sempre que sexa posible, debemos implementar estas tres estrategias xuntas para maximizar o seu impacto. Pero se tomamos a primeira, as políticas e as medidas legislativas, estas poden ser tanto nacionais como internacionais e serven para abordar a discriminación e a desigualdade por idade. Axudan a protexer os nosos dereitos humanos independentemente da idade que temos. E o que deben facer é garantir que as persoas non estean sistemáticamente desfavorecidas en función da súa idade, sexa no ámbito laboral, no acceso aos servicios, no ordenamento xurídico, nos medios de comunicación, etc.
Esta é a primeira das medidas que sabemos que funcionan para abordar o edadismo tanto cara as persoas novas como cara as persoas maiores. A segunda estrategia que sabemos que funciona son as actividades educativas, que poden mellorar a nosa empatía, tamén axudan a disipar conceptos erróneos sobre os diferentes grupos de idade e a reducir os prexuizos ao proporcionar información precisa. O que ten de ben este tipo de intervención é que pódense incluir en todos os tipos e niveis de ensino en contextos educativos tanto formais como non formais. Este tipo de estrategia inclúe cursos ou obradoiros para transmitir coñecementos, pero tamén xogos de rol, exercicios de simulación ou incluso de realidade virtual. Son moi diversas as actividades educativas. E por último temos as intervencións interxeracionais, que poden axudar a reducir os prexuizos e estereotipos intergrupais. Neste tipo de intervención o que facemos é reunir a persoas de diferentes idades para realizar unha actividade común ou compartir cousas. Por exemplo, cantar nun coro, facer xardinería, ciclos de cine, obradoiros de lectura ou incluso vivenda compartida. E o que ha mostrado este tipo de estrategia é que é eficaz de cara a reducir o edadismo cara as persoas maiores, pero tamén mostra prometedora, non? De cara a reducir o edadismo cara as persoas máis novas. Este tipo de estrategia ten lógica que funcione, ¿no? Porque cando temos a opción de interaccionar con persoas de outras edades, é máis probable que nós mesmos comecemos a cuestionar aqueles estereotipos que podemos ter da persoa da outra idade. Estos son os 3 tipos de estrategias que, como digo, sabemos a día de hoxe que funcionan para facer fronte ao idadismo. Hábitat. Como condiciona o meu entorno o lugar onde pasarei a miña vellez? Para min esa é a pregunta importante, porque o punto clave aquí é a elección e o problema que vemos é que para moitas persoas os entornos onde viven non son amigables coas persoas maiores. Isto quere dicir que non están adaptadas para satisfacer as súas necesidades. E isto é o que limita a posibilidade de escoller onde vivir. As políticas, penso, deben mellorar precisamente a adecuación que existe entre as necesidades e preferencias das persoas maiores e a súa vivenda, xa este esta localizada nun entorno rural ou urbano. E isto require ter en conta que as persoas maiores varían enormemente nas súas necesidades, pero tamén nas súas preferencias e situacións de vivenda. E por iso precisamos políticas que apoyen modificacións do fogar, como melloras na iluminación, a conectividade a internet, non? Que é un problema moitas veces no entorno máis rural, pero tamén a eliminación de obstáculos como poden ser escaleiras. E por iso digo que o entorno onde vivimos é preciso que tengamos en conta e que elaboremos esas políticas que podan favorecer que cando alcanzamos a vellez podamos seguir facendo esta elección, non? De onde vivimos. Guetos. Penso que é importante ter en conta as preferencias das persoas de cara a onde queren vivir, pero tamén é importante non crear precisamente isto que comentabas, estos guetos xeracionais que a fin de contas acabarían por exacerbar a segregación por idade que xa vemos hoxe en día na sociedade. Lamentablemente, hoxe en día temos unha paradoxa, non? Temos máis persoas maiores que nunca, pero ao mesmo tempo a sociedade está máis segregada que nunca por idade. E temos que buscar espacios de convivencia, construir esos espacios e crear este tipo de cohousing que soamente xunte a persoas da mesma idade vai un pouco en contra da creación deses espacios de convivencia entre diferentes xeracións. Pero ao mesmo tempo digo que é preciso escoitar e ter en conta as preferencias das persoas maiores que, a fin de contas, serán elas as que teñen que decidir onde queren vivir. Unha das cousas que se pode facer é fomentar as relacións interxeracionais, que era o que dicíamos antes, que non soamente axudan a combatir a soidade na vellez, tamén teñen este efecto de reducir o idadismo. Eu diría que poden facerse moitas cosas a nivel da comunidade para fomentar este tipo de relacións ou de actividades interxeracionais que axudarían a limitar a soidade na vellez. E son esenciais, como dicía, para axudar a reducir os prexuizos e estereotipos intergrupais.
E teñen efectos non soamente de cara a reducir a soidade na vellez, tamén teñen outros efectos ou beneficios para as persoas maiores, como melloras na saúde e o benestar e tamén unha maior autoestima. Por iso dicimos que as intervencións interxeracionais axudan a facer moitas cousas diferentes e todas as comunidades deberían tentar a verdadeiramente fomentar este tipo de intervención. Anticipación. Aos 4 anos xa somos conscientes dos estereotipos que existen na nosa cultura. Os vemos cando interaccionamos, cando vemos os nosos pais, a nosa familia interaccionar con outras persoas, os vemos nos medios de comunicación. Se non comenzamos a pensar na vellez cando somos novos, soamente estaremos afectados por esos estereotipos que temos ao redor noso. E non buscaremos e non pensaremos na vellez como unha etapa vital moi bonita que pode ter moitas cosas positivas. Se comenzamos a planear a nosa vellez cando somos máis novos, teremos toda a vida para pensar que queremos facer cando seamos maiores. E por iso diría que é moi importante comenzar ben cedo, a idade incluso preescolar, falar con persoas de diferentes idades cando somos nenos, e con iso ir creando unha imaxe de nós mesmos cando seamos maiores, que despois podamos cumplir según vayamos sendo máis maiores, non? Lamentablemente hai moitos estereotipos en relación á sexualidade na vellez. O equívoco máis común é que as persoas maiores non teñen relacións sexuais. Este é un estereotipo que pode provocar que a saúde sexual das persoas maiores sexa ignorada ou descoidada. Por un lado, as persoas maiores poden interiorizar este estereotipo e, polo tanto, ser reacios a expresar a súa sexualidade, o que pode afectar, obviamente, o seu benestar. Pero tamén poden chegar a dubidar en discutir cuestións sexuais, xa que terán medo de atopar a desaprobación dos provedores de cuidados. De feito, en moitas partes do mundo, as mulleres maiores que mostran interese no sexo poden ser xulgadas como se fosen inadecuadas e irrespetuosas. E vemos aquí un exemplo da intersección entre o sexismo e o idadismo, non? En relación ás mulleres. Pero, por outro lado, o que pasa é que os provedores de saúde non fan preguntas relevantes á sexualidade dos pacientes maiores porque supoñen que as persoas non teñen actividade sexual despois dunha determinada idade. E isto o que pode producir é unha detección e un tratamento tardío das infeccións de transmisión sexual e tamén a pérdida de oportunidades para a súa prevención na comunidade. Vemos en diferentes comunidades un aumento de infeccións de transmisión sexual precisamente na poboación maior porque non se están detectando cando acceden ao sistema de saúde. E por iso digo que este tipo de estereotipo, estes estigmas relacionados coa sexualidade na vellez son nefastos tamén para a saúde das persoas maiores e para o seu benestar. Teñen vergoña, non, de comentar porque asumen que pois ese estereotipo de que na vellez non existe a sexualidade e, por outra banda, temos os provedores de saúde que non fan as preguntas porque eles teñen tamén ese estereotipo e asumen e supoñen que as persoas maiores non teñen actividade sexual. Pois a diferencia entre estar só e sentirse só é que a soidade, que é ese sentirse só, é un sentimento subxectivo onde a persoa mesma experimenta a ausencia de relacións persoais satisfactorias. En cambio, o estar só, que é o que chamamos illamento social, é unha medida obxectiva do número de contactos ou relacións persoais que ten unha persoa na súa rede social. E son conceptos que están relacionados, pero son diferentes, non? E algúns estudios demostran que só existe unha debe correlación entre estes dous conceptos. As persoas illadas socialmente non necesariamente se senten soas e viceversa, non? En gran medida, a soidade que sinte unha persoa tamén depende das súas propias expectativas. Pero son problemas moi generalizados. Por exemplo, sabemos que entre o 20 e o 34% das persoas maiores en diferentes partes do mundo, incluindo Europa, América Latina e China, Estados Unidos, están e séntense soas. Quizá tamén me gustaría subliñar aquí que tamén vemos unha relación entre o que é a soidade e o idadismo, e que é importante ter en conta.
Por unha banda, o idadismo pode facer que as persoas se sintan rexeitadas socialmente e isto pode levar ao retraimento social. Ao mesmo tempo, como profecía autocumplida, as persoas maiores poden interiorizar este estereotipo de que a vellez é un momento de illamento social e despois actuar en consecuencia, retirándose da sociedade eles mesmos. E tamén as leis, as prácticas existentes na sociedade, ¿no? Ese idadismo institucional, como a xubilación obrigatoria ou as características de deseño do entorno, como son, por exemplo, os medios de transporte inaccesibles, todas estas barreiras o que poden facer é limitar a participación das persoas maiores en actividades sociais e iso inevitablemente conduce unha vez máis ao illamento e potencialmente á soidade. Identidade. Cando falamos de identidade, falamos dun conxunto de características dunha persoa que permite distinguila do resto que se construe en relación cos demais. E penso que este é un punto importante. A nosa identidade construese en relación cos demais. E cando o entorno rexeita a vellez, nós mesmos acabamos rexeitando a vellez. E o que pasa aquí é que según nos vamos facendo maiores, o que vemos, e vemos tamén reflexado en algúns estudios, é que son algunhas persoas maiores rexeitan sentirse identificadas co grupo de persoas maiores, non queren distanciarse de outras persoas maiores polo estigma asociado á vellez. E o que pasa aquí é que vemos que precisamente por este problema, non, de distanciamento, de non querer estar asociado coa poboación maior, vemos que existe maior problemática para que as persoas maiores se asocien e loiten, por exemplo, contra abusos que podan ver ou o idadismo institucional que podan sufrir. Pero, bueno, ao mesmo tempo comezamos a ver cambios e unha maior reivindicación da vellez. Por exemplo, unha das cousas que vemos é que algunhas persoas maiores comezan a utilizar con orgullo a palabra vello, precisamente para desafiar todas aquelas connotacións negativas que este término adquiriu co tempo e reivindicar a necesidade de promover unha imaxe máis positiva da vellez na sociedade de hoxe en día. É común ver unha diferencia entre a nosa idade cronolóxica e a nosa idade subxectiva, non? A idade que pensamos que temos. Pero pregúntome canto diso está relacionado coa percepción da vellez na sociedade. Somos máis incapaces de autorrecoñecernos como persoas vellas ou maiores porque a sociedade rexeita a vellez? Ou é simplemente un feito que pasa sempre? E non teño resposta para isto, pero cabería ver canto da nosa idade subxectiva está relacionado co idadismo que existe na sociedade. E ese deseo social que existe hoxe en día de permanecer sempre xoves, que é erróneo, non? E por iso falábamos antes da necesidade de empezar a pensar a vellez de que somos nenos, para poder ir construindo a nosa autoimaxe de vellos cando somos nenos. Visualización. O problema é que a día de hoxe, incluso eu falando con amigos míos e coa miña familia, non vexo que haya esta reflexión sobre como seríamos cando sexamos maiores. As persoas, o mellor, cando temos, non sei, 15 anos, 16 anos, comezamos a pensar como seríamos na etapa adulta, non? Cando comezamos a traballar e todo isto. Pero non seguimos facendo este exercicio de imaginación sobre como seremos cando seamos maiores. E penso que é lamentable, non? Porque pode ser unha etapa moi bonita da vida e non facemos planes. E o que pasa ás veces é que cando a xente chega á idade de xubilación, imposta moitas veces, lamentablemente, e xubilase, despois, como non tiña un plan de vida da xubilación, moitas veces é un espacio a rellenar que é difícil, porque non había feito ese exercicio de imaginación de que quería ser, como quería ser como adulto maior, non? Por iso penso que ese autorrecoñecemento como persoas maiores comeza cando somos máis pequenos, non comeza solamente cando somos unha persoa maior, non? Comeza con ese exercicio de reflexión sobre o que nos gustaría facer e ser
cando sexamos maiores, e despois, pois, unha vez que chegamos a unha determinada idade, reivindicar, non? A nosa posición na vellez. Heteroxeneidade. Facémonos máis diversos conforme vamos medrando. Eso quere dicir que non somos cando somos maiores é o momento da vida no que somos máis diversos. E por iso esa homoxenización das persoas maiores non só é falsa, tamén conduce a un tipo de aplicación de medidas que non se adecuan ás necesidades ou preferencias das persoas maiores, sexa no tema do ocio, sexa noutros temas, no? Como, por exemplo, no contexto da pandemia do COVID, vimos unha aplicación de medidas en base a unha imaxe da persoa maior como persoa vulnerable e frágil. E sabemos que, obviamente, non todas as persoas maiores son vulnerables e frágiles. E perpetúa o idadismo na sociedade, no? Perpetúa esta imaxe de dependencia das persoas maiores na sociedade, que, como digo, é falsa e non permite dar respostas, crear políticas que respondan verdadeiramente ás necesidades e ás preferencias das persoas maiores. O mesmo vemos na publicidade, e o mesmo vemos incluso nun sector creciente de mercado que intenta pois, crear produtos para as persoas maiores. E moitas veces equivócanse porque crean produtos para as persoas maiores, pero non os crean con eles. Eso quere dicir que parten dun determinado suposto das necesidades das persoas maiores que logo non é certo. Pero sí, o sea, a homoxenización das persoas maiores é un problema, é parte dos estereotipos dos que estábamos falando. Como podemos combatila? Unha vez máis, as tres estrategias que comentaba que sabemos que poden funcionar para eliminar o idadismo é esa homoxenización, esa creación de estereotipos que asumen que todas as persoas son iguais. A contribución das persoas maiores na sociedade en xeral, pero tamén nas familias, está moi subestimada. Isto inclúe o papel que desempeñan en moitos casos no cuidado dos netos. Eu, persoalmente, vexo dous problemas. Por unha banda, ás veces se dá por feito que os avós están ali e que non se lles pregunta ou non se lles dá a opción de escoller se queren ou non queren coidar dos netos. Pero noutros casos, a veces conflúen as dúas, pero noutros casos o que vemos é que as persoas maiores vense obrigadas a asumir o cuidado dos netos porque non existe unha infraestructura de cuidados que permita a elección. Non existe esta infraestructura na sociedade. E o que penso é que necesitamos fomentar unha sociedade de cuidados que crea esas infraestructuras e que non dependa soamente da familia para o cuidado dos netos. Se queren que as familias, que tanto a nai como o pai traballen, estén no mercado laboral, a sociedade debe crear esta infraestructura que permita o cuidado dos netos ou dos nenos e que non asuma que os avós estarán ali para facer ese papel, porque poden elexir facelo, pero tamén poden elexir non facelo. Queda moito camiño por percorrer para crear esa sociedade de cuidados, pero penso que é o futuro. Se verdadeiramente sexa de cuidados, pero ao longo da vida, non solamente cuidado dos nenos, porque eu podo romper unha perna mañá e podo necesitar axuda de cuidados e non necesariamente terei unha rede familiar que poda axudar todo o tempo que necesite. Despois, según sexa máis maior, podo necesitar cuidados de novo. Lamentablemente, todavía non temos esta sociedade ou este concepto de sociedade de cuidados que precisamos, pero comezamos a escoitar máis voces que propoñen creala. Espero que cheguemos algún día. O concepto de Silver Economy emprégase para facer referencia pois, a todas as actividades económicas e os produtos que se destinan a satisfacer as necesidades das persoas maiores. Penso que é un reflexo de que as poboacións están a envellecer e crean, por iso, oportunidades de mercado sen precedentes, que as empresas en todo o mundo están aínda agora comenzando a aproveitar, diría eu. Reflexa os datos, a xente maior xa contribúe á sociedade. Só é necesario que a sociedade e os mercados se dean conta de isto. Quizá algúns datos serían relevantes neste punto, non? No ano 2014, os traballadores de máis de 50 anos ou máis gañaban $1 de cada $3 nas economías do G20.
e para 2035 prevese que os traballadores maiores xeren casi o 40% de todos os ingresos do X20. Por iso, o concepto de Silver Economy créase, eu penso que os mercados comezan a ver oportunidades, non? Oportunidades porque é unha población medrante con poder adquisitivo. Entonces, créanse pois, determinados produtos para supostamente satisfacer as necesidades das persoas maiores. O problema xorde unha vez máis cando se crean produtos ou servicios partindo duns estereotipos das persoas maiores e cando se crean para as persoas maiores e non con elas. Pero empezan a haber cambios neste punto tamén. Eu penso que os mercados comezan a darse conta de que se crean produtos basados nos estereotipos, eses produtos non van a tener moito éxito porque as persoas maiores non van compralos. E nada, simplemente neste punto quizá dicir que crear un mundo para todas as idades axuda a que as sociedades se fagan menos idadistas, pero tamén promove o desenvolvemento económico se os mercados son capaces de beneficiarse ou de realmente responder a esas necesidades e preferencias da poboación maior. Impacto. Se alguén é edadista con cara ás persoas maiores ou novas é como non pasa nada, é igual, pero unha vez que comezas a falar dos impactos que teñe, as persoas, eu penso que comezan a pensar quizá deberíamos facer algo para acabar con ele. COVID. A pandemia es que verdadeiramente reflexou canto de edadista é a sociedade. Moito máis incluso do que eu pensaba. Xa traballando no tema. Linguaxe. O emprego desta linguaxe, desta lingua infantilizante cando falamos coas persoas maiores, que fai moita xente, é ben intencionado. A persoa o fai porque pensa que desta forma se adecua ás necesidades da persoa maior. Non é malintencionado, non o fa para ser edadista e facer mal a outra persoa. Pero claro, parte deste estereotipo de que a capacidade cognitiva de todas as persoas maiores é menor. Entón, se eu me imagino como persoa maior e que calquera que interactúa conmigo fai este axuste, non sei como reaccionaría. Supoño que chega un punto no que non dis nada, porque que tamén é problemático, non? Pero tamén o entendo, porque é cansino ter que dicir todo o tempo non sei por que me falas desta forma, que o que... Pero sí, debemos seguir concienciando, debemos seguir cuestionando. Eu penso que unha gran parte da labor máis aló de facer cambios nas institucións, que é moi importante, porque se fan cambios de institución cara abaixo, pero tamén de abaixo para arriba, non? Pero penso que queda moito camiño por percorrer de cara a concienciar a xente, que realmente cuestione todos esos estereotipos que xa teñen. Porque, a fin de contas, todos somos edadistas, todos nacimos, todos medramos en sociedades edadistas, porque o noso entorno é edadista, non se han cuestionado eses estereotipos. E depende de nós comenzar a cuestionarlos, depende de nós comenzar a ter estas conversacións, facer preguntas de por que faz isto, por que pensas isto, como podemos crear estes espacios de convivencia, por que a sociedade está segregada por idade, por que comenzamos na escola e seguimos co mismo corte de xente da mesma idade, logo comenzamos no entorno laboral, normalmente rodeámonos de xente da nosa idade e non tendemos pontes entre diferentes xeracións, perdemos oportunidades. Como persoas, tamén o entorno laboral, as empresas perden oportunidades de crear pois grupos e equipos multixeracionais que se ha visto en moitos contextos que teñen maior productividade, creatividade, etc. Perdemos oportunidades cando non facemos as cousas ben, pero sí, pero empezamos a ver cambios. Eu son optimista. Todo o mundo quere vivir moitos anos, pero ninguén quere ser maior. E penso que debemos autorrecoñecernos e imaginar a nosa vellez, e tamén penso que as persoas maiores deben autorrecoñecerse na vellez, reivindicar a vellez, porque solamente se as persoas maiores de hoxe, de mañá, autorrecoñécense na vellez, poderán loitar porque as cousas cambien tamén. Porque era o problema ese, non? Que vemos en estudios, que as persoas maiores teñen esa reticencia a autoidentificarse porque non queren, como existe este estigma da vellez, eu non son maior, non se recoñecen, os demais son persoas maiores.
E crea ese problema porque non se asocian para loitar ou pelear en contra da discriminación que sufren nas institucións ou en contra do idadismo que ven nas súas relacións, non, interpersoais. Denominación. O problema da persoa vello ou vella é que leva utilizándose tanto tempo asociada a unha imaxe de fragilidade e dependencia homoxénea para todas as persoas maiores que inevitablemente cando eu digo a palabra vello ou digo que alguén é vello ou vella, a imaxe ou a representación que xorde na túa cabeza é de alguén frágil ou vulnerable. Pero, claro, podes utilizar a lingua para reivindicar o oposto, ou para reivindicar a vellez, incluindo as persoas frágiles e vulnerables. Eu penso que isto é o que comezamos a ver, non? Como dicía antes, hai persoas que xa comezan a reivindicar o uso desta palabra, pero con orgullo. Eu son unha persoa bella e estou orgullosa de selo. E quero cambiar a percepción que se ten das persoas maiores na sociedade polo uso desta palabra. Pero sí, hai persoas que o elixen, hai outras que non. Discriminación. Cando eres unha persoa maior podes tener dependencia, podes ter máis fragilidade ou menos, pero iso non debería ser motivo de discriminación. É de que se homoxeinice as persoas maiores como se todas fosen iguais, cousa que sabemos que non é certo. Independentemente da palabra, pero é verdade que a palabra vello, máis que non sei se tanto vello en galego, pero viejo en castellano, sí que ten esa connotación negativa. Datos. Como mostramos no Informe Mundial sobre Idadismo das Nacións Unidas que publicamos no 2021, unha de cada 2 persoas no mundo é idadista cara as persoas maiores. En relación ao idadismo contra as persoas máis novas, sabemos que en Europa os mozos denuncian sufrir máis idadismo que outros grupos de idade. Por iso vemos que está moi extendido por todo o mundo. Tamén dicir que o idadismo non é ningunha broma, ten un impacto moi prexudicial na nosa saúde e no noso benestar cando somos maiores, asóciase con mortes máis tempranas, tamén con unha peor saúde física e mental, incluindo a presencia de enfermedades crónicas, hospitalizacións, depresión e deterioro cognitivo. E tamén afecta o noso benestar, afectando a nosa calidade de vida e pode chegar a incrementar o illamento e a soidade. E tamén aumenta o noso risco de desenvolver hábitos pouco saudables para a nosa saúde, como fumar, non tomar os medicamentos prescritos polo médico ou seguir unha dieta pouco saudable. Por iso dicimos que o idadismo non é unha broma, ten efectos moi nefastos para a nosa saúde e o noso benestar. Neste sinuoso percorrido por diferentes ámbitos relacionados co idadismo, é dicir, a discriminación por idade, Vania de la Fuente abordou aspectos de capital interese, poñendo sobre a mesa de forma clara as causas do idadismo. Esas variables que eu chamo PSA, o pensamento P, referido aos estereotipos que nos acompañan, o sentimento S, en canto aos persuicios, e a acción A propia da discriminación, PSA. Ter a nosa disposición este primeiro informe mundial sobre o idadismo, coordinado por Vania, é un paso moi importante para acometer con rigor este ismo a partir do seu recoñecemento, identificación e definición. Así como dispoñer dunha serie de estrategias coa finalidade de estar en condicións de rexeitar este problema de saúde física, psíquica e social a través de actuacións ad hoc como políticas, legislación, formación ou as accións interseccionais. Son Fandi Blue. Ata a próxima entrega de La Tribu Hereje. ¡Afíliate!